Creo que vou botar algún neno fora. Ben, bo día a todos e todas. Bo día. O meu nome é Leo. Hola. O meu nome é Leo, Johnny Leo. Johnny Leo. E teño unha noticia boa e unha noticia mala. Teño entendido que vos estades aquí porque estades interesados en escoitar unha historia que ten que ver co conto viaxeiro. Certo? Ben, entón a boa noticia, a mala noticia é que eu non vou poder facer esa presentación. Eu non son un contacontos, pero o meu irmán sí, que se chama Paul. Entón, Paul vai vir despois a facer a sesión de contos, pero antes eu teño que ver se o público está preparado para a sesión de contos. Entón, o primeiro que é necesario para unha sesión de contos é silencio. Entón, imos ver que tal está o silencio aquí. Está casi perfecto. Necesitamos un silencio perfecto. E outra cousa moi importante cando se fai unha sesión de contos, aparte de estar sentados e mirando para diante, é o seguinte: cando nos guste un conto, que pode ser que algún vos guste, o que hai que facer é sacar as dúas mans e leválas ao encontro unha da outra dunha maneira rápida e enérxica, da seguinte maneira. Vamos a facer isto repetidas veces. Isto de aquí que acabades de ver é o chamado aplauso mundial ou universal, pero non é o único aplauso. Existe outro tipo de aplausos, ese tamén existe. Agora quero vos ensinar este aplauso dos xordos, o aplauso que se fai na China. Sabedes o que é a China? Sí, é país. É un país. Sabedes canta xente vive na China? 1.500 millóns. Entón, na China non poden aplaudir como a nós, porque se aplaudisen como a nós farían moitísimo barullo e empezarían a caer as ventás, as cadeiras, todo caería. Entón, na China aplauden da seguinte maneira, isto é real: man esquerda arriba. Por que levantades a dereita? Man esquerda arriba, e agora man dereita arriba, e deixamos só o dedo índice na dereita. Unha aberta e outra co índice. Estamos todos? Sí. Moi ben, e aplaudimos. Mais forte? Mais forte? Perfecto. Este é o aplauso chinés. Xa temos dous. E agora imos co último tipo de aplauso, que é o aplauso Silencioso. A ver como é un aplauso silencioso. Me encantou. E agora imos co último aplauso que os vou ensinar, que é o aplauso de Ourense. Sabedes onde é Ourense? Ourense é un lugar onde se aproveitan todas as cousas moito. Entón, o aplauso ourensán é da seguinte maneira: dúas mans. Entón, aplauso mundial, aplauso mundial. Aplauso de xordos. Aplauso ourensán. Moi ben. Pois eso que este público está máis ou menos preparado, vou vos pedir a máxima atención e o máximo silencio posible, porque o meu irmán, ele é un pouco tímido. Entón, o que imos facer primeiro, para darlle unha entrada, é chamalo. Ele chamase Paul. Entón, se podes chamalo. Tedes que chamalo con algo máis de cariño, a ver? Bueno, pues con todos vos, o magnífico, o increíble, o fantástico, Paul. Pido silencio, vou ver se queres aí. Vente, vente. Que miedo tiene. Paul.
Eu chámome Leopoldo. O que pasa é que o nome é moi longo. Leopoldo. Entón na casa sempre me chamaron solo Poldo. Pero ainda é un nome moi grande, entón eu quitei as últimas sílabas, e a última sílaba quedou en Poldo. E entón estou aquí para falarvos de algúns contos que teñen que ver cun conto que fixestes vos. Pero antes de empezar a sesión necesito encontrar onde eu puxen a miña maleta verde. Como os contos, que tamén son viaxeiros, porque os contos nacen nun país e poden pasar por moitos outros países. Entón, un dos contos que podemos contar hoxe é este de aquí, coñecedelo? A Mosca Chosca. Esta Mosca Chosca é un conto que ven nun país que se chama Rusia. Esta de aquí, a Mora. Serán algúns dos contos que podemos contar e despois falaremos deste outro conto que é un conto moi especial porque foi un conto feito por rapaces de diferentes colexios de Pontevedra. Entón houve rapaces de Campañó que fixeron unha historia, rapaces de Lérez que fixeron unha historia, rapaces de Marcón que fixeron unha historia e inclusive hai aquí dous grupos bastante grandes de rapaces que non sei se coñecedes, que pon aquí que son de Can e Campo Campolón. Entón despois podremos falar deste conto, pero o primeiro que imos contar é o conto da Mosca Chosca. Isto era unha vez unha mosca que vivía no bosque. Cansa de voar e de zoar dun sitio a outro, decidiu facer unha casa. E dixo así: poderei estar na casa, poderei estar quentinha, poderei cos meus amigos merendar no meu vecino. E meu dito, meu feito, fixo a casa e para celebralo unha deliciosa tarta de amor. Entón esperou e dali a pouco alguén petou na porta e sabe, a mosca abriu. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A Mosca Chosca, fago unhas festas para celebrar o meu novo fogar. E ti quen és? Eu son o escaravello a revello. Gústame moito a tarta de amoras. Podo entrar? Claro que sí, é o primeiro en chegar. E moi contentos os dous puxéronse a merendar. Mais cando o primeiro bocado ían probar, petou alguén na... A mosca abriu. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A Mosca Chosca e o escaravello revello. E ti quen és? Eu son o morcego chaireiro. Gústame moito a tarta de amoras. Podo entrar? Claro que sí, é o segundo en chegar. E moi contentos os tres.
puxéronse a merendar. Mas cando o primeiro bocado ian probar, petou alguén na porta. A mosca abriu. Neste lugar, a quen veio visitar? A mosca chosca. O escaravello rebello e o morcego chairejo. E quen és? Eu son o sapo castrapo. Gústame moito a tarta de amoras. Podo entrar? Claro que sí. É o terceiro en chegar. E moi contentos os. Cando puxéronse a merendar. Mais, cando o primeiro bocado ian probar, petou alguén na a mosca abriu. Vive neste lugar. A quen veña visitar? A mosca chosca, o escaravello rebello, o morcego chairejo e o sapo e ti quen és? Eu son a moucha repoucha. Gústame moito a tarta de amoras. Podo entrar? Claro que sí, ela cuarta en chegar, e moi contentos os. Cinco puxéronse a merendar, mas cando o primeiro bocado ian probar, petou alguén na a mosca abriu. Quen vive? Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca, o escaravello rebello, o morcego chairejo, o sapo e a moucha repoucha. E ti quen és? Eu son a raposa chistosa. Gústame moito a tarta de amoras. Claro que sí, ela en chegar, e moi contentos os. Seis puxéronse a merendar. Mas cando o primeiro bocado ian probar, petou alguén na porta. A mosca abriu. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca, o escaravello rebello, o morcego chairejo, o sapo castrapo, a moucha repoucha e a raposa chistosa. E ti quen és? Eu son o Lubicán Pillabán. Gústame moito a tarta de amoras. Podo entrar? Claro que sí. É o sexto en chegar, e moi contentos os. Sete puxéronse a merendar. E aquí hai un problema, porque era a casa dunha mosca, e a casa dunha mosca non pode ser moi grande, e non cabía ninguén máis. Mais, cando o primeiro bocado ian probar, petou alguén na porta, e a mosca abriu. Era o oso, que falou así: quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca, o escaravello rebello, o morcego chairejo, o sapo castrapo, a moucha repoucha, a raposa e o Lubicán. E ti quen és? Era o oso. E o oso estaba moi enfadado porque a mosca collera todas as amoras do bosque para facer a tarta e a ele encantaban as amoras. Entón dixo o oso: Eu son o oso larpeiro, o máis comellón do mundo enteiro. E como non fun convidado, este pastel papareino de contado. E papou o pastel e conto. Gustou? Vale, un aplauso silencioso. Moi ben, moitas gracias. Entón, este libro, do que a mellor coñecedes algunha historia, despois, cada un de vos terá un exemplar, porque sodes os autores. E veredes os contos de outros rapaces, como por exemplo este de aquí, que se chama A miña luz favorita.
e que fixeron os rapaces de Campañón. Sabedes onde é Campañón? Sí. Pois os rapaces de Campañón o que decidiron facer como conto é escoller cal era a súa luz preferida. Algún dixo que a súa luz preferida era a luz do sol. Outros dixeron que era a luz da lúa, outro que era a luz das estrelas. Houve un que dixo que a súa luz preferida eran as luces dos faros do coche de seus pais, cando chegan á casa pola noite. Outros dixeron que a súa luz preferida é a luz que lles permite poder ler polas noites. E vos cal é a vosa luz preferida? Levantando a man. A dos faros, que faros? Aos faros do mar. Moi boa. Ti? A do sol. E a tú? A dos coches. Moi ben. Entón teño aquí a luz. Venimos para todos. Queres dicir que? Moi ben. Entón, vos sabedes que a luz, efectivamente, permítenos facer cousas que na escuridade non podemos facer. E actualmente, en todas as casas, ou prácticamente todas, temos luces eléctricas que funcionan, pois, con electricidade. A electricidade prodúcese de diferentes maneiras. Por exemplo, prodúcese cos ríos, prodúcese co aire, prodúcese con combustible. O que pasa é que a luz que temos agora eléctrica non sempre a houve nas casas. E antes nas casas había outro tipo de luces. Isto é algo que vos recomendo que faledes cos vosos avós, avoas, que vos conten como era antes. Escoitamos, non falamos, escoitamos, non falamos, escoitamos, non falamos. Escoitamos. ¿Qué dice este chico, por favor? Se falades vos non podo falar eu. Entón, isto que temos aquí, que aquí o compañeiro ten un na casa, sabedes como se chama? É un farol. Un farol permite que unha luz que está dentro non se apague. Entón, os faróis eran utilizados para levar a luz a diferentes lugares. Se tiñas que andar pola noite, ibas cun farol. Entón, un farol. Despois hai outros faróis, como este de aquí, que é un modelo de farol de barco. Entón, este permite moverse, porque os barcos sabedes que se moven. E agora gustaríame ensinarvos outra cousa, que é un artefacto moi antigo da miña familia, que ten máis de 100 anos. E chámase un quinqué. Un que? Un quinqué. Un quinqué. E un quinqué era unha das lámparas que había antes nas casas. E como funcionaba? Aquí ten un buratiño. Vedes? Pois por ese burato introducíase ou ben aceite ou ben un combustible que se chamaba gas, que é un tipo de gasolina. Entón, o combustible introducíase aquí dentro. Vedes estes pelos que hai aquí? Isto é o que se chama unha mecha. Entón, a mecha empapábase de aceite ou dese combustible e ao estar húmida prendíase de lume. Poñeselle a tapa e iluminaba. Imaginade como eran as casas antes. Isto non era só nas aldeas, nas cidades tamén houve unha época en que as luces eran deste tipo de cousas. E que pasaba? Que o gas era máis barato que o aceite. Entón era máis fácil ter gas. Pero o gas, a luz era peor. E inclusive cheiraba mal. Era incómodo. O aceite era millor. Pero era máis caro. E isto fai parte da historia. Porque xente que viveu antes de nós utilizaba ese tipo de luces. Agora gustaríame contarvos un conto que ten que ver coa luz. E que é a historia, sabedes que hai moitos contos, vos sodes de segundo, este é un conto que se lle conta aos rapaces de terceiro. Pero vexo como casi todos estades atentos, imos contar este conto, que é para rapaces un pouco máis maiores que a vos, pero eu creo que o podedes entender. Como moitos contos, este é un conto que empeza falando dun rei. Había unha vez un rei que tiña un gran palacio e tiña tamén un gran país. Era un rei moi poderoso e tiña 3 fillos, o fillo máis vello, o fillo do medio e o fillo pequeno. E decidiu, como xa era velliño, que ia darlle o seu país
e o seu castelo a un dos fillos e daríallo o fillo que fose máis intelixente. Entón, para saber cal sería o fillo máis intelixente, puxolle a seguinte proba. Indicoulles un cuarto do palacio e deules a cada un unha moeda de prata. Con esa moeda, cada un deles debería tratar de encher o cuarto. Conocedes a palabra encher? Entón o primeiro colleu a moeda de prata e pensou nalgúna cousa que fose moi barata para poder encher o cuarto. Entón pensou e dixo: xa sei, unha cousa moi barata que hai no país e que non se utiliza é a palla. A palla é a parte do cereal que non se utiliza. Entón chegou onde un granxero, onde un labrego, doulle a moeda de prata e comprou moitísima palla. Chegou ao cuarto e meteu toda a palla dentro. Pero o cuarto era moi grande e non foi capaz de encher. Entón o segundo pensou nalgo que fose aínda máis barato. Pensou e dixo: no país hai moita xente que ten ovellas e as ovellas ten la. E a la é moi barata. Entón foi onde había unha persoa que tiña ovellas, deulle a moeda de prata e comprou moitísima la, porque a la é moi barata. Chegou ao cuarto e meteu a la dentro e encheu non máis que o da palla, pero non conseguiu enchelo de todo. E quedaba o máis pequeno. Entón o máis pequeno pensou, saeu do castelo e foi a unha tenda. Comprou na tenda un quinqué e un pouco de aceite. Subiu ao cuarto, pechou todas as ventás e o cuarto quedou a escuras. Mais ben coa luz. Entrou co quinqué, prendeu o quinqué e ao ver luz todo o cuarto encheuse. E quen foi o que ganou a aposta? O pequeno. Gustou vos o conto? Falamos antes de luces antigas. Esta é unha luz un pouco máis moderna. Coñecedes este tipo de luz? Esta é unha luz que se utiliza normalmente. Vedes que está encendida? Vale. Esta utilízase para mirarse tras algo. Utilízase para esta? Esta utilízase para mirar se tes diñeiro no bolsillo. Utilízase tal vez para poñer nun libro. Utilízase para ler. E entón, despois, con cada un destes contos que fala da luz, poderedes coñecer o que fixeron os outros rapaces. Por exemplo, os rapaces de Lérez escolleron un tema que algúns de vós tamén escollestes, que é o tema dos animais que teñen luz propia. Hai un insecto, a luciérnaga. Entón, o primeiro dos contos, luciérnaga, é como se chama este insecto en castelán. Alguén sabe decirme como se chama en galego? Vagalume, moi ben. Outro nome? Luciérnaga. Non, luciérnaga non. Aí ten un nome moi bonito, moi simpático, que se chama Luce. Entón, Vagalume ou Luce. E este conto que despois poderedes ler é un conto interesante, porque é un conto de misterio. Vos sabedes que quen ten luz son as luciérnagas, os vagalumes femios. Unha noite de verán. Unha noite de verán en que todo estaba calmo e a luz da lúa iluminaba un pouco o bosque. Entón, naquela tranquilidade de verán, de repente iluminouse a luz dun vagalume femia. E o vagalume macho decidiu achegarse ao vagalume femia e ia doando. Cando de repente algo o agarrou. Non podía moverse. Tratou de mover unha arma, tratou de
de sacudirse, pero algo impedíalle moverse. Parecenos interesante isto. Pois o misterio tendes que resolvelo vos lendo o conto. La telaraña. Como sabes que é unha telaraña? Porque somos Pois non vos vou dar as pistas, despois tedes que ler o conto. O que imos contar agora é un conto doutro animal. Exactamente. Un animal que anda pola noite e dorme polo día. Entón, é un conto que imos tratar de contar todos xuntos, pero o que vos vou solicitar é que utilicedes os niveles de barullo. Sabedes o que é un nivel de barullo? Ti podes facer pouco barullo, barullo medio ou moito barullo. Entón, imos contar o conto en nivel baixo e medio. E o conto di o seguinte: isto era unha vez un bufo que quería dormir. Bufo quería dormir. Pero o bufo non podía dormir porque as abellas zoaban. E bufo quería dormir, pero bufo non podía dormir porque o esquío quebraba noces. Pero o bufo non podía dormir porque os corvos grallaban. O bufo quería dormir, pero o bufo non podía dormir porque o pica-pau petaba. Toc, toc. O bufo quería dormir, pero o bufo non podía dormir porque os estorniños chiaban. El bufo quería dormir, pero o bufo non podía dormir porque os gallos berraban. El bufo quería dormir, pero o bufo non podía porque o cuco chamaba. Muy ben. El bufo quería dormir, pero o bufo non podía porque o papo roibo piaba. El bufo quería dormir, pero o bufo non podía porque os pardais chilaban. El bufo quería dormir, pero o bufo non podía porque as pombas arrolaban. El bufo quería dormir, pero o bufo non podía dormir porque as abellas zoaban, o esquío quebraba noces, os corvos grallaban, os paporroibos chiaban e todos os animais facían moito barullo ata que chegou a noite. E cando chegou a noite, todos os animais dormiron. Pero entón Bufo estaba desperto. Entón fixo el así. E todos os animais non puideron contamos un último conto. Entón, neste libro, do que vos participastes e polo cal vos felicito, hai moitas historias. 6, polo menos. A primeira fala de vagalumes. Estas dúas daqui igual as coñecedes. Esta daqui fala de 3
tres sementes de millo, non? Fabas, que eran tres. Que unha chamábase Francisca, Luz, sí, eran tres, e chamábase así. E entón foron plantadas nunha maceta. E botáronlles Coca-Cola. E migraron para baixo. Vale. Este de aquí é outro conto que fala dun animal que se chama Luce. É parecido ao outro. Hai unha historia que ten que ver con piratas. Hai unha historia que ten que ver coa luz favorita, que falábamos antes, e unha última que ten que ver unha cousa que brilla moito e que é unha pedra preciosa que se chama diamante. E esas son algunhas das historias que podedes encontrar aquí. Imos contar o último conto, entón. Tedes un último conto? Pois este é un conto que fala duns animais pequenos, exacto, ratos, que vivían nunha casa. Ratos que vivían nunha casa. E era unha familia de ratos. Entón estaban os dous ratiños pequenos e o rato grande. E un día decidiron ir dar unha volta pola casa. E iban os dous ratiños pequenos camiñando pola casa e cantando a seguinte canción, que podedes cantar comigo. Iño, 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 vou polo camiño. Vou polo camiño. Iño, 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 vou polo camiño. Iño, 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 vou polo camiño. Cando de repente chegaron onde había algo que nunca viran antes, que era isto que está aquí. E dixeronlle os ratiños ao pai: Papá, que é esa cousa de metal que ten cristal e que ten unha vela por dentro e para que sirve? Eso, meus fillos, chámase un farol. E para que sirve? Serve para iluminar. Canto se aprende paseando e máis aínda preguntando. E continuaron cantando. Moi ben, cando de repente chegaron onde había outra cousa que non viran antes, que era isto de aquí, que se chama que? E preguntaronlle os ratiños ao pai: Papá, para que esa cousa de metal que ten como uns pelos por riba e que é redonda e para que serve? Eso, meus fillos, chamase un cinqué. E para que serve? Tamén serve para iluminar. Canto se aprende paseando e máis aínda. E continuaron cantando. Cando de repente, ao fondo do cuarto, detrás dunha mesa, apareceron dúas orellas puntiagudas. Despois das orellas, apareceron dous ollos enormes como faros dun coche, dous bigotes largos, unha boca chea de dentes, e unha boca que se aproximou aos ratiños, que estendeu as súas patas e as súas poutas, e que estaba a punto de botarse a familia dos ratos cando o pai o veu vir. Entón o pai rato virouse e fixo así. O gato nunca vira un rato que ladrase e asustouse moito e desapareceu dali. E entón o pai ratiño díxolle aos ratos pequenos: meus fillos, que importante é saber falar dous idiomas. E aquí chegamos contos. Moitas gracias por asistir e repartimos os contos